Bueno, moi bons días a todos e a todas. O primeiro de todo, agradecer aos organizadores, a 15.000 e ao ITG, que organicen este foro, porque, como ben se dixo nesta xornada, temos que coñecer o que facemos, temos que coñecernos entre nós, saber que cousas están desenvolvendo en Galicia que ás veces non somos moi conscientes e despois temos que ir fora tamén a contalo. Son dous niveles nos que temos que colaborar, informar e comunicar, non? Hoxe falanos aquí de tecnoloxías como a inteligencia artificial, a cuántica, a biotecnoloxía, aplicacións en diferentes ámbitos, como tamén na defensa. Non vou ser quen fale de esas tecnoloxías porque os expertos falaron antes e a nosa función como institución pública é darlle voz, visibilidade e apoio a eses expertos que estades traballando nestas diferentes áreas. Sí que quero decir que ningunha desas áreas é unha área na que empecemos a traballar agora de golpe. Levase feito moito en Galicia durante moito tempo. Na parte de inteligencia artificial hai un ecosistema que está traballando dende hai moito tempo. Temos unha estrategia de inteligencia artificial tamén xa dende fai anos mirando o 2030. No ámbito das tecnoloxías cuánticas, no 2021, douse saída a esa iniciativa do Polo de Tecnoloxías Cuánticas de Galicia, onde se aglutinaron tanto capacidades como infraestructuras e como financiamento para poder levar a cabo esa iniciativa. Ao redor dela, hoxe hai un ecosistema que está medrando, que se está posicionando. Tivemos o primer computador cuántico que se instalou en España e tamén un dos máis potentes do sur de Europa nunha institución pública como é o Centro de Supercomputación de Galicia, centros punteiros como é o Vigo Quantum Center, Communications Center na Universidade de Vigo. É dicir, levamos moito feito. No ámbito da biotecnoloxía, o mesmo, estamos acabando a segunda estrategia de consolidación da biotecnoloxía. Vamos a empezar a traballar na seguinte estrategia, na de excelencia. Non facemos nada desto sós, porque, como digo, os expertos non somos nós, os expertos están no ecosistema. Traballamos conxuntamente e colaborativamente para definir todo iso. E así o imos facer tamén agora coa nova estrategia de biotecnoloxía, porque a que temos en curso acaba agora no ano 2025, temos que facer o seguinte período. Estamos traballando con quen sabe, cos clústeres, co ecosistema, que nos axudan a definir cal é a situación que temos agora, cal é o estado do arte, cal é a previsión a futuro, como anticiparnos e como posicionarnos. Todo isto, como digo, leva tempo en marcha, estrategias, plans, o polo aeroespacial que se comentou antes tamén. Todo isto leva tempo en marcha. Temos que aproveitar toda a inversión, o talento, a infraestructura e as colaboracións que en todas estas tecnoloxías xa se leva desenvolvendo dende hai moitos anos. E dáselle continuidade. Todas estas estrategias que estou comentando, plans, teñen continuidade porque sabemos que son o futuro, que podemos ser usuarios ou podemos ser parte do desenvolvemento. Queremos ser ambas cousas. Queremos estar desenvolvendo e ser usuarios non nos vai a quedar máis remedio ningunha das tecnoloxías que se trataron hoxe. Pero se podemos estar desenvolvendo e tomando parte activa, temos unha ventaxa competitiva para a nosa economía, para as nosas empresas, e unha ventaxa competitiva tamén de crear aplicacións que son de utilidade para a nosa realidade, para a nosa comunidade. E, este ano, a principios de ano, sacamos o Plan Galego de Investigación e Innovación para o novo período 2025-2027 e aí, como digo, dáse continuidade a todo isto que se estivo traballando nestas tecnoloxías. Destaco que aí se determinaron liñas de alto impacto dentro do plan, liñas específicas estratégicas pola que hai que apostar e ao redor de que diferentes instrumentos, algúns xa existían, que son instrumentos de apoio transversal e outros de apoio específico, van a apoiar esas liñas de alto impacto que no canto tecnolóxico apoian precisamente a Deep Tech, a inteligencia artificial e as tecnoloxías cuánticas, a biotecnoloxía, como non, e tamén a aplicación ás enerxías limpas, que ao final son todas estas tecnoloxías que estivemos falando hoxe aplicadas a diferentes necesidades e a diferentes ámbitos. Non o facemos solo no papel, é dicir, non só escribimos a estrategia, non só escribimos o plan, dotámoslo, neste caso, o plan para 3 anos de 1.310 millóns, e o que facemos son instrumentos específicos, como digo, algúns instrumentos transversales que xa existían. Falouse hoxe de talento tamén,
da necesidade de atraer talento, de xerar talento, bueno, pois o plan ten instrumentos específicos para talento nos que caben o talento para todas estas tecnoloxías, non? Temos medidas específicas tamén de talento non só no ámbito académico, sino xa o primer contacto co ámbito industrial e empresarial, como son os doutoramentos industriais, e a partir de aí pois unha serie de medidas de talento. De colaboración público-privada entre o que o sistema mencionábase antes, colaboración dos centros tecnolóxicos, coas universidades, coas empresas, coa propia administración pública, que tamén é necesario. Dotación de infraestructuras totalmente necesarias nas tecnoloxías que estamos falando. Tamén infraestructuras a nivel de investigación en centros de coñecemento como poden ser as universidades, tamén dotación de infraestructuras específicas para os centros tecnolóxicos e dotación de infraestructuras científico-técnicas singulares que nos fan diferenciales, como son toda a inversión que se está facendo ao redor do Centro de Supercomputación de Galicia, que estamos falando de computación de altas prestacións, de inteligencia artificial, de cuántica, pero que non son solo para desenvolver temas no CESGA ou temas nas universidades, e de xeito transversal vai ser útil para todo o ecosistema. Todas estas medidas tamén de transferencia, falouse de empresas de base tecnolóxica, de startups, de spin-offs, esas empresas que saen dos resultados que se fan nos centros de coñecemento e que logo hai que aterrizalas e darlle o soporte para que cheguen a desenvolverse e chegar ao mercado. Tamén temos programas específicos para isto. Pero, ademais de eso, como definimos esas liñas de alto impacto, quixemos poñer medidas en riba da mesa que sean específicas. Vamos ter unha convocatoria específica para apoiar o Deep Tech, a inteligencia artificial e a cuántica, colaborativamente, que sairá o ano que ven. Hai outras axudas que xa están en marcha e que podes consultar de apoio á inteligencia artificial. Imos ter unha convocatoria específica de colaboración en biotecnoloxía, tamén para o ano que ven, e unha liña de desenvolvemento de I+D para as empresas, porque sí que, como vos digo, fixemos isto todo colaborativamente, sempre os plans, as estrategias, e imos recollendo o que nos decides dentro do ecosistema. E había unha detección dunha necesidade que era que as empresas tamén facían I+D e en algúns puntos teñen que arriscar, teñen que explorar novas vías e poden fallar. E aí é onde moitas veces o financiamento público lle dá esa oportunidade de probar, equivocarse ou probar e ter éxito e marcar a diferencia. E iso é un pouco tamén responsabilidade dese apoio que damos desde a administración. Tamén hai que captar, sin dúbida, o financiamento privado, que é un punto que é moi importante, moi relevante, porque tamén implica ese compromiso da parte privada e no que hai que traballar. Todas estas ferramentas, todos estes instrumentos que lanzamos dentro do plan, estas liñas prioritarias ou de alto impacto que definimos, que, como digo, centreime nas tecnolóxicas, pero hai outra liña de alto impacto que é a compra pública de innovación e a innovación tamén a nivel local, porque dende a propia administración tamén temos que crear esa necesidade de incorporar estas tecnoloxías das que se está falando, non só a nivel industrial, empresarial, etc., sino tamén desde o punto dos servicios que proveemos as propias administracións públicas, porque temos que ir máis ou menos ao compás que marca estas tecnoloxías. Fixémolo aliñado cos intereses as estrategias europeas, as prioridades que se nos marcan desde Europa. Porque podíamos, porque tiñamos esas capacidades, como digo, non empezamos agora a desenvolvernos nesas tecnoloxías, xa temos traxectoria, e porque está aliñado cos intereses estratégicos de Europa, que significa que temos máis oportunidades de colaborar, máis oportunidades de ser competitivos con estas capacidades que temos e máis capacidade de captar fondos, indudablemente. Veñen boas oportunidades falouse aquí, para as tecnoloxías duales, a biotecnoloxía é unha prioridade marcada a nivel europeo, a cuántica está realizándose investimentos moi importantes, temos que estar aliñados con esas prioridades europeas e así o fixemos. Hai que estar nese panorama internacional, falamos de que vivimos nun mundo cada vez máis globalizado, que temos que competir a nivel global, temos que colaborar a nivel global, e un tema que se dixo aquí tamén, estou de acordo, é que temos moita falta de contar o que facemos. Primeiro, temos que sabelo entre nós, porque moitas veces sorprendémonos do que se fai en Galicia nós mesmos. E claro, iso significa que temos que facer un traballo moito máis intenso de difusión para que nos chegue tanto o ecosistema que traballa nesto,
para coñecernos entre nós e saber con quen podemos colaborar internamente, como para a sociedade, para que saiban onde vai todo ese esforzo que fai a Administración Pública para apoiar o I+D+I en Galicia. E logo, a nivel internacional, porque nos temos que posicionar. Entón, é un traballo de todos, pero tamén é un traballo, unha tarefa que ten a Administración Pública en visibilizar todas estas oportunidades de colaboración e explotar todas esas capacidades que temos en Galicia. E pois termino como empecéi, dándolle as gracias á iniciativa de 15.000 e do ITG, porque foros como estos son os que permiten que vayamos coñecendo mellor que é o que facemos cada un de nós, en que somos expertos, cales son as empresas que son punteiras e que están fabricando ou desenvolvendo tecnoloxía que non sabíamos e que están servindo a todo o mundo e que nos fan diferenciais. E tamén para que a sociedade saiba que é o que se está facendo en Galicia, que nos sentamos moi orgullosos e que vexamos que somos competitivos e que estamos posto nese mapa global que antes se falaba. Nada máis, agradecer a atención, agradecer a foros como estos. Seguimos traballando para que todo o que se dixo hoxe aquí sexa moi visible e seamos capaces de posicionarnos, competir, que se nos coñeza aquí e fora tamén. Moitas grazas.